A mostra de curtas Vila de Noia pechou a súa 23ª edición cunha gala celebrada a pasada noite no Coliseo Noela. Foi o mellor broche de ouro para 13 intensos días de cine que achegaron ata o Concello Barbanzán a miles de visitantes. Foron 13 días de cine, de cortos, de homenaxes. 13 días donde cada mañán había uns 400 nenos, todas as mañáns, e todas as noites uns 200, 250 persoas que nos acompañabades en cada día. Estamos falando dunhas 7 ou 8.000 persoas que pasaron por aquí para poder ver isto. Se iso non avala que lle teñamos que axudar a mostra, eu creo que estamos equivocados. Por que digo isto? Digo isto porque hai administracións que están á altura, que nos subvencionan, que nos axudan, como é a Diputación da Coruña, pero hai outras que cando cubres o documento que tens que cubrir ao principio para pedir cartos, o sea, que non pedimos cartos para nós, sino que pedimos para que isto sea máis grande e poder potenciar os vosos traballos, a vos, os creadores. E a veces, cando che rechaza unha orden porque non ten o suficiente público, pois eu creo que esa xente que fai esa resolución non conoce a mostra de curtas. Tonser, do director danés Mats Kudal, alzouse co premio a mellor curtametraxe. Na categoría de mellor dirección, a distinción foi para a directora novel Anna Lievana pola cinta Mia Mowgli, mentres que o premio ao mellor guión recaeu en Caroline sur le Toit, de Alejandro Bordier. Loop, de Pablo Polledri, foi distinguida como mellor curta de animación, mentres que Tres Marías, de Andrea Bouzas, alzouse co premio Pedro Brandariz a mellor curta amateur en galego. No apartado de interpretación, Luis Marqués e Kim Ávila foron recoñecidos como mellores actores en Iago e Tristán, mentres que o premio a mellor actriz recaeu en Silvia Lorenzo. Iván Marcos recolleu o premio honorífico pola súa traxectoria, mentres que Hugo de la Riva recibiu o premio especial do público por Mañana Volveré. Os momentos máis emotivos da gala vivíronse coa homenaxe a Pedro Brandariz e a mención especial ao traballador de cultura Segundo Rosende, moi vinculado dende sempre á mostra, pero actualmente de baixa por enfermidade.